un verdadeiro oasis urbano da cidade, onde hai río, onde hai erva, onde hai sol, un espazo onde a música e o entretenimento vai estar asegurado, como é a parcela municipal de Tafisa. Este é o escenario da próxima cita lúdico-gastronómica de Pontevedra. Rilla na Rúa chegará á cidade a vindeira fin de semana con propostas para todos os públicos, dende obradoiros e actividades familiares ata concertos en directo, todos eles acompañados dunha ampla oferta gastronómica. É un evento que é basicamente para toda a familia, que o típico, o arquetipo son pais con fillos, que van de tarde e que disfrutan cos nenos dos xogos que temos, dos obradoiros, dos pintacaras e demais, pero que despois se quedan a tomar unha cervexa e despois se enganchan coa noite cos concertos ou co que teñamos un pouco de noite programado. Rilla na Rúa chegará a Pontevedra con 10 food trucks que ofrecerán distintos tipos de comida, dende hamburguesas ata comida asiática. O Concello aposta por esta iniciativa porque cree que consúa o produto galego de calidade coa música da zona e coa dinamización do comercio local. O contacto co comercio local, co proveedores da propia localidade, do propio concello, o que axuda que estes eventos que chegan, pois que dinamicen un pouco pois tamén o propio comercio, que se poidan beneficiar deste tipo de cuestións e que sexa pois positivo para todas e para todos. Dende o xoves 13 ata o domingo 16 de xuño, pasarán por Pontevedra artistas como Mr. Magú, Algo Pasa con Mary ou Cha Cervexa e Violao. Tamén haberá un mercado de produtos artesanais e vintas e actividades infantís. Deste xeito, conxugando a música e a gastronomía, o éxito está garantido.